Estamos na Taberna Daniel, é unha etapa creativa onde este ano fixemos un espeto de peixe sapo con salsa de mexillón e crujiente de jamón. Entón vou explicar un pouco os ingredientes. Primeiro vamos a falar do espeto, pois leva peixe sapo en sí, gamba, pimento de Ourense e pimento do Bierzo e crujiente de jamón para acompañar ao plato. Entonces, o espeto, pois metémoslle 2 truciños de rape, unha gamba e 2 pimientos. Acompañámoslo do crujiente de jamón e desta salsa que preparamos con mexillón. A salsa do mexillón, pois o mexillón en sí, nata e este é a auga dos mexillóns. Viño, godello e aceite de quiroga, algas, cebola e leva un pouquillo de pimienta esta salsa. Bueno, pues estamos na Taberna Daniel, temos unha tapa preparada que hemos explicado antes todos os ingredientes e isto pois é un espeto de peixe sapo con unha salsa de mexillón e un crujiente de xamón. Un pouco máis que explicar, que veñen a probala, a ver que lles gusta, os que lles guste que puntúen, os que non que veñan tamén, que falan os compañeiros dela ben, para que o mal para que veñan a vela.